Que día é hoxe? Aquí, martes, verdade? Bueno, que facemos os martes, aínda que houbera un festivo moi longo antes, pois falamos de cine en Radio Culleredo. As crónicas cínicas as abrimos hoxe para ver que novedades ou non cinematográficas ou de televisión temos da man de Fernando Sampedro. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, pois sí, bueno, un festivo non, hubo que tuvo tres, Exactamente. que xa colle toda a semana de ponte, estas cousas, seguro que hai algún afortunado, afortunada que pode vivir a vida loca, non? Bueno, pois por lo menos que aproveite tamén, se non ten que traballar, que aproveite para ver alguna serie ou alguna película, e bueno, as estreas, a verdade, que estos días os cines, e as plataformas tamén, porque eu che digo a verdade, Frank, que cada ano creo que se estrean máis películas de temática navideña por todos os lados, ata con repartos estelares con Michelle Pfeiffer ao frente, por exemplo. E para que? Por aí. Non me digas, non me preguntes polo título que non cho sei decir, pero algo da Navidad, pois o típico, pero rebuscade, creo que está en Netflix. Rebuscade por aí porque hai unha comedieta navideña destas con doña Michelle Pfeiffer. E algún coñecido máis, por aí. Eu non son moi de ver. Creo que a última película navideña que vin debeu ser Bad Santa. Pero eso é unha volta de torca ao Nadal, máis ben. Con Billy Bob Thornton, se a queremos considerar, pois... Oye, é outra recomendación interesante para o Nadal, para velo de outro prisma, non? Sí, poderíamos facer un pequeno especial de películas antinavideñas ou antipelículas navideñas. Bueno, anticonvencionalismo de Nadal, porque do Nadal tratan, o que pasa que non do que estamos afeitos. Claro. Bueno, había un episodio de Black Mirror tamén moi bo sobre bueno, que se rolaba no Nadal pero bueno, no Ártico, bueno, hai de todo, a verdade, na Viña do Señor, hai de todos os gustos e colores. Daría para moito tempo. Bueno, pois xa que o mencionaches, pois que miren por aí por internet Bad Santa, e o mellor o que poda ver a película, e seguro que se levan unha sorpresa gamberra, divertida. Exacto, xa o título xa o ven decir, non? O Santa Claus malo. Malote, sí. Bueno. Pero vamos ao grano, vamos a falar de Nadal. Non spoileremos máis, non de Nadal non, pero sí de anticonvencionalismos, porque hoxe temos de volta, bueno, poderíamos comentar as nominacións aos Globos de Oro, enhoraboa para Sirat, que acadou dúas, ademais, a mellor película estranxeira, e a banda sonora. Bueno, é un primeiro paso, non? A unha posible nominación tamén ao Óscar. Me alegro por Sirat, xa sabedes que me encanta. E bueno, pois aí está. Ainda que nas quiñelas todo o mundo dá por favorita, como película estranxeira, por os Óscar tamén, bueno, como se chama, Valor Sentimental, que é o título que lle puxeron aquí, que é a película noruega que dirixe o fillo de Lars von Trier, Joachim Trier. Bueno, o típico dramón familiar, non? Que sale Stellan Skarsgård, por suposto. Como non, non? Hombre, se fillo famoso o pai, pois agora terá que continuar co fillo, non? Non sei, creo que é a primeira película de Trier, de Trier Junior, e bueno, pois a veremos a ver. O seu argumento é simplemente, bueno, problemas familiares, un dramón con toques de comedia familiar, sobre un actor xa veterano, que, bueno, pois reúne ou non sei que disputas ten coa súa familia. Pois esa soa como posible gañadora, tanto para o Globo de Oro como para o Óscar, pois quizá a rival máis dura que vai ter Sirat, non? Ainda que haberá outras tamén, claro. Pero bueno, o resto, pois,
non sei, hai de todo. The White Lotus en televisión ten unhas cuantas nominacións, ese truño que xa comentamos aquí chamado adolescencia, manipulador e peregrino, pois tamén ten unhas cuantas, sigue conseguindo engañar a xente, esa coa súa proposta que, bueno, mira, no aspecto actoral, pois pareceme ben, no resto non vou repetir o que xa comentamos no seu día. Decíamos xa cansinos, non? En cine, pois, bueno, se che digo verdade, se tes por aí a lista, que xa nin recordo as máis nominadas, pero vamos, que non hai grandes sorpresas, nin se perfila ningunha gran favorita de cara á tempada de premios que arranca agora. Non che sei decir, nin en comedia, ni, bueno, creo que a que máis nominacións ten é ese outro bodrio do que falamos a semana pasada, que é unha batalla tras outra, que ten bastantes que tampouco te gustou. Non, tampouco, ten bastantes nominacións tamén, aspecto actoral, bueno, que este nominado Paul Thomas Anderson como mellor director parece un anacronismo, pero bueno. Eu aquí teño como mellor películas internacionais Un simple accidente, Non hai outra opción, O axente secreto, Valor sentimental, A propia Sirat e tamén outra que se chama La voz de Hind ou algo así. Sí, bueno. Isto en películas neste caso internacionais, non? De fala non inglesa. Efectivamente, sí, señor, sí, señor. No, pero te preguntaba polas nominacións a mellor película de comedia e de drama. Pois a ver, musical ou comedia, Luna Azul. Perdón. Una batalla tras outra está nominada en a categoría de comedia ou musical. Sí, señor. Non sei que ten... De musical non ten nada, e de comedia... bueno, se fai gracia polo mala que é, porque por outra cousa... Ou seja, que tiñan que metele, a meter un aí con calzador. Non, é que... Pero era o que si recordas, e recordan os nosos ointes tamén, era algo que comentaba eu a semana pasada, que é unha película que, aínda que este fracasando na taquilla, o que lle interesa a productora son os premios, son as nominacións, e ao final acaba gañando cartos porque se reestreará, subirá de precio para vender as plataformas, e o alquiler, venderá tamén máis DVDs, ainda que xa non se vendan tantos en formato físico, DVDs e Blu-rays. Bueno, esa era a estrategia, non? Claro, pois está empezando pois a copar premios, por lo menos nominacións. Inxustas, por outra parte, pois sí. Pero bueno, en fin, sigamos. Bueno, mellor película de comedia musical. Aí está tamén Luna Azul, Marty Supreme, Non hai outra opción. Un momento, imos ir así rapidiño por Blue Moon, ainda non a vin, vale. Pero quero vela, é un novo biopic sobre un músico, un novo biopic que volve a interpretar Ethan Hawke a un músico, neste caso a Lawrence Hart, sí, compositor de musicales, asociación con Hammerstein dos anos 30 e 40, de Broadway. Bueno, unha película polo menos interesante e elegante, pero eso chamame a atención que xa leva cantos músicos debe interpretado xa Ethan Hawke, que xa perdía a conta. Bueno, oye, sí. Se están casillando, mellor. Sí, que valo, dentro de pouco non sei, van facer un biopic de Rolling Stones e vai interpretar a Keith Richards, non sei. Bueno, oye, pues sería un reto, porque para interpretar a Keith Richards, oye. Ou se interpreta a todos a vez xa. Eso xa sería para rizar o rizo. Sí. Sigamos con esas nominacións. Blue Moon. Sí, a ver, que te sigo contando. A ver, Blue Moon, mira. Sí. Espera, que estaba mirando mentres as outras clasificacións. Está Marty Supreme. Sí, a protagonizada por o noso amigo Timothée Chalamet. Tamén un biopic. Non me gusta o Chalamet moito, la verdad. Non me gusta moito. É un biopic sobre creo que un cómico moi famoso en Estados Unidos, aquí en España descoñecido. Bueno, seguramente histrionismo en estado puro.
Bueno, e esta que non hai outra opción? Esa sí que non sei cal é. Logo está Nouvelle Vache. Esa me soa así. Esa creo que é unha... Sí, é a que ganou Cannes. Ou, se non ganou a Palma de Oro, pouco lle faltou. Esa creo que é unha película sobre o rodaxe de Al final de la escapada, de Jean-Luc Godard, rodada en blanco e negro, anda polo circuito de festivais todo este ano. Creo que acadou un premio gordo en Cannes. Non recordo se a Palma de Oro ou algún outro, pero creo que é esa película, sí, sobre a rodaxe de Abu de Soufflé. Eso, sí, señor. Bueno, a priori parece interesante, non? É de Richard Linklater, non? Me parece. Efectivamente, de Richard Linklater. Sí, sí. Sí. Bueno, pues pode ser interesante, porque é un cineasta que, bueno, polo menos a mí polo menos me parece moi interesante. E que te parece a outra que queda na lista, que de un cineasta que, bueno, que aquí que a min me parece que ten o odias ou amas, Bugonia, de Yorgos Lanthimos. Pois precisamente a vin onte. Así que agora iremos con ela. Bueno. Estamos en ascuas, para ver si rajas ou non. Agora iremos Agora recuperamos ao noso amigo habitual desta casa, Yorgos Lanthimos. Acabamos con estas nominacións. Esas eran comedia ou musical. As nominadas a mellor comedia ou musical, vale. Sí, señor. Ahora vamos coas de drama. Sí, señor. ¿No? Tes aí a lista ou te vou dicindo eu? No, dime ti, pues porque mira, eu xa sabes que non teño guión. Bueno, pois eu tampouco, estou buscando porque as tiña aquí diante. Mellor película drama, Frankenstein. Bueno, ben. Hamlet. Que non Hamlet, que non Hamlet. Xa. Me soa, pero non a ubico agora mesmo. Foi só un accidente. Tampouco, non sei cal é, tampouco, non. O Axente Secreto. Sí, esa sí, está xa disponible en plataformas. Valor Sentimental. De Joaquín Trier, que tamén, mira, que tamén a cada nominación a mellor película. E logo, por certo, que espera, porque me acabo de saltar a lista que tiña aquí diante, acabo de darlle un botón e desapareceu, e unha que te vai gustar a ti especialmente, Pecadores. Bueno. Por suposto. Sí, que xa vin que acadou varias nominacións. Hombre, para min evidentemente debería ser a que arrasara con todo, pero no, verdad que vai ser a gran perdedora, pero bueno, os Óscar veremos a ver se chega. Hombre, igual en dirección artística, banda sonora, bueno, igual acada algún premio menor deses, pero los gordos, o gallaos gañar a todos, pero vaime dar que non, porque para min, volvo a repetir, de momento é a mellor película do ano. Bueno, pues se enfronta unha que leva 16 premios e 35 nominacións, que é Hamlet, que sobre de Chloe Zhao, é a historia da dona de William Shakespeare na súa loita por superar a perda do seu único fillo. O sea que... Bueno. que gran historia universal. E ollo que leva o protagonista de Gladiator 2, a Paul Mescal e a Jessie Buckley. Ajá. Bueno, pues, vaya, por Dios. Bueno. Pues o mellor lle fai un pouco a competencia a Pecadores, me parece a min, non? No, a Pecadores lle vai facer a competencia a calquera. Xa verás. Porque non vai ser un pouco da iba a decir da academia, que non é a academia aquí. É boa, entón non pode gañar. Bueno, claro. Bueno, e Frankenstein? Tampouco gaña. Ti crees? Salvo que queiran darlle premios a Netflix agora que comprou Warner e todo eso, que xa o día seguinte xa me chegou a mí un email de Netflix informando da compra de Warner e que próximamente terán un gran catálogo desa produtora na plataforma. E que subirán os prezos, claro. Bueno, eu a teño, vai incluída no pack da operadora de Orange, coa que traballo, así que de momento nunca paguei directamente por Netflix. Supoño que da miña cuota mensual, pois algo lle darán a Netflix. Bueno, pues, esa que decíamos de un simple accidente, me parece que é o India ou pakistaní ou algo así. Uf. É unha historia sobre un percance que provoca unha reacción en cadea de problemas cada vez maiores, e o cartel da película se ve a xente nunha furgoneta en medio dunha paraxe así un poquinho desértico.
É unha película de Jafar Panahi e que, bueno, pues ten 14 premios e 16 nominacións tamén. A nivel internacional, os filmes que van digamos, por lo menos neste apartado de mellor película de drama, a maioría ten bastantes premios. O cal non quere dicir nada. Non, pero é indicativo, non? Pero non son premios americanos, ollo, que os premios americanos últimamente son máis comerciais e os europeos son máis fiables, creo. Sí, pero sigue o wokismo sigue moito por ali, xa non está igual a tantos niveis como ano pasado, pero sigue moi presente na sociedade norteamericana, Bueno, pero por eso che digo que se a maioría das películas son nominadas, teñen premios de festivais europeos, bueno, me fío un poquinho máis que sexan un poquinho decentes. Sí, home, no, a ver, mira, que pode xogar a favor de Los Pecadores? Pois que é unha película feita, interpretada, e que o seu argumento é sobre negros. Bueno, como sempre queren cumplir cuotas raciales, pois a película de negros deste ano é Los Pecadores. O gallá lle de premios, aínda que sexa por eso, pero bueno, que debería ser por os seus méritos e valores cinematográficos ante todo. Bueno, pues a ver en que queda a cuestión destes Globos de Oro. Temos as nominaciones, logo, lóxicamente, ten que vir a ceremonia e os premios. Eso é outra historia. Exacto. Que a ceremonia máis a presenta, creo que é unha cómica que non teño nin idea de quen é. É que, non sei, como non me identifico cos cómicos norteamericanos, quitando os que se conta, algún clásico que se conta co Cerdo Tamán, pero todos estes monologuistas de stand-up comedy non son nada fan de ningún, non me chegan, bueno, mira que adoro a cultura norteamericana en xeral, pero os seus monologuistas, sobre todo os contemporáneos, non? Pois xa, non sei, por decir algún nome máis clásico, Louis C.K., é que non me fan gracia, o sinto, pero non conecto con eles. Nin Chris Rock, non, nese aspecto, mira, teño que defender o produto nacional, non? A presentadora é Nikki Glaser, e colaborou con Jay Leno, con Conan en estos programas, bueno, estos late nights, non? Que se chaman así. Sí. E bueno, pois é a que presentará, creo que o 11 de xaneiro, me parece, non? A ceremonia. O día do meu cumpleanos. Anda, mira, pues mira, vaya regalo de cumpleanos. Si sale Frankenstein o Pecadores, si no, o mellor envenenado, sí, ¿no? Exactamente. O mellor te dan o día. O mellor regalo que me poden facer é que unha batalla tras outra non gane ningún. Bueno, a ver, non sei. Vamos a miralo polo outro lado. Coa trayectoria de Paul Thomas Anderson, denominacións en Oscars e tal, e algún premio, non sei eu se vai librar, pero bueno, a ver que pasa. Bueno, encantoume falando outra vez de Paul Thomas Anderson. Non sei se leiches por aí as declaracións do gran Quentin Tarantino sobre Pozos de Ambición. Bueno, leí sobre Pozos de Ambición e sobre moitas cosas máis, porque últimamente está dando caña a todo o mundo. Sí, bueno, pois o rapaz protagonista, non recordo o nome, bueno, pois Tarantino veu decir algo así, se buscas por aí a nova, seguro que xa che sal. Tarantino veu decir algo así como que, bueno, é unha película espléndida, que Daniel Day-Lewis está espléndido, pero que a película non é mellor por culpa de ese rapaz. De Paul Dano. Eso, Paul Dano, efectivamente. El malo de Batman, de la última. Sí, pero daquela fai 20 anos. Bueno, pues que a película non é mellor pola súa culpa. Ese quedou tan gancho. Pero sabes que saiu... Hai que defender que a xente opine o que diga o que lle parecen as cousas, sexa pa ben ou sexa pa mal, como facemos neste programa. Sí, que opinamos que damos caña. Pois el deu caña. Por certo que saiu unha corrente de xente en defensa de Paul Dano tremenda. Sí, verdade. Mira, pero eso é como os antimadridistas. Eu creo que son máis ben antitarantinistas. Non fan de Paul Dano. Non creo que Paul Dano teña tantos fans. Bueno, eu entendo que tamén o mellor foi como dixo Tarantino, porque se o dixera como menos tarantinianamente, como fai el, que claro, fala así, sin anestesia, o mellor se dixera de xeito máis diplomático, pois non, que por certo, non é que houbera crítica
críticas contra el, sino que a xente saliu a defender ao outro. Ninguén cargou contra Tarantino, parece. Tarantino sí que cargou contra Paul Dano. Yo creo que por aí van os tiros, pero bueno, sí que está a polémica aí no medio, non? Sí, bueno, polémica do primeiro mundo que efectivamente. Non vai máis alá do chascarrillo, non? Pero bueno, é simpático. Bueno, que se nos estamos comendo o programa e aínda non falamos de Bugonia. Bueno, e que tes que decir de Bugonia? Bueno, pois non só vin Bugonia esta semana, porque tamén me quedé as tres primeiras de Lantimos, sabes que estou vendo pouco a pouco. Esta semana tocou o turno a Canino, que é unha das súas, bueno, das tres primeiras, que son as que fixo en Grecia, non? Das máis celebradas, a que comenzou a cimentar a súa reputación, podemos decir. Sí, bueno, pois Canino, hombre, é moito mellor película que a primeira, eso non cabe ninguna duda. Xa empezamos a encontrar aquí algunha das constantes, non? Das obsesións de Lantimos. Actores gregos, descoñecidos, e un argumento, bueno, simple, sinxelo, unha familia composta por pai, nai e tres fillos, un rapaz e dúas rapazas, que bueno, no seu afán por protexelas do mundo exterior, os pais deciden que non saian nunca da casa. Se crían na casa a base de mentiras un chalé, pero chalé ben como Dios manda, a nai tampouco sale de casa, e bueno, pois os rapaces nos coñecemos xa de adolescentes na película, e bueno, pois claro, a única persoa que lle permiten a entrada na casa é a unha guarda de seguridade da fábrica onde traballa o pai, que é alto cargo desa factoría. Pois esta guarda de seguridade lle paga o pai para que lle enseñe os truquiños, bueno, para que faga o amor co rapaz. Para que lle fale das mariposas e as, como era? E as abellas, non? Ou algo así como efectivamente, eso, que deso tamén hai en Bugonia. Tamén hai abellas. Bueno, caramba. Sí. Bueno, é unha película que este Canino, bueno, o título ven a colación porque o pai lle día aos seus fillos que non poden sair ao exterior, ao mundo exterior, ata que lles caiga un dos seus caninos. Bueno, é unha maneira de decir que non poden salir nunca. Efectivamente. Pero eles non o saben, os rapaces non o saben. A min é unha película, bueno, inquedante por momentos, tamén ten os seus momentos de comedia. É unha película que tamén, bueno, non ten moito filtro. Para Lantimos non existen os tabúes, pois cousas como o incesto están a orden do día, moi normalizado nesta película, por exemplo, entre outras, pero que a mí me recorda, non é tan salvaxe tampouco, pero sí me recorda un pouco pola súa atmósfera unha película moi descoñecida. Eu, durante a primeira década deste século, bueno, doume polo cine xaponés e coreano, asiático en xeral, pero sobre todo japonés, non? E vin moitísimas películas, moitísimas, procedentes de Xapón. Entre elas, pois, convertiuse en un dos meus favoritos, Takashi Miike, un dos directores máis depravados que existen, non? Miike ten unha película chamada Visitor Q, que se queredes ver a película máis salvaxe en todos os sentidos, non visualmente, senón tamén de temática e contenido, como se decía habitualmente antes, pois creo que podedes olvidar a tan traída e elevada a Serbian Film e botarlle un ollo a este Visitor Q, porque é máis impactante. Bueno, pois Canino non chega a tanto, pero sí ten unha atmósfera, sobre todo por eso de esa situación de familia encerrada, non? Que nos presenta. Bueno,
Vamos millorando, pero con respecto ao debut, pero todavía está lonxe das súas últimas producións norteamericanas. Como esta Bugonia, que é a última que nos chegou. Bueno, decíamos das abellas, de feito empeza e termina Bugonia con planos de abelliñas. Xa sabemos que as abellas pues, son parte fundamental do ecosistema, non? Si desaparecen as abellas, acabase o mundo, ou eso vin. Bueno, pois aquí tamén unha historia sinxela na que dous conspiranoicos, Jesse Plemons, excelente, o seu mellor papel, está nominado ao Globo de Oro, supoño que tamén lle caerá a nominación ao Óscar. A verdade é que, aparte, perdeu moitos kilos, bueno, a verdade, por unha vez, me plenamente, non son fan, pero aquí hai que recoñecer as cousas e aquí está superior. Pois eso, dous conspiranoicos que deciden secuestrar a unha directora executiva de unha gran empresa multinacional en Maston, porque pensan que é extraterrestre e que está conspirando para facerse co mundo, non? Bueno, un tema incluso de actualidade, isto dos conspiranoicos, non? Eles pensan que de Andrómeda, Andromedana. O Andromedaria, non? Tamén. Sí, é o que pensei eu tamén, pero non, lle chaman Andromedana na doblaxe. Bueno, que é Bugonia? Bueno, porque claro, os podedes preguntar, pero a que fai referencia o título? Bueno, Bugonia é un termo que do grego, evidentemente, xa sabemos de onde eran antigos. Bueno, que resumindo, sería moi longo, moi científico de explicar, pero ven sendo algo así como a xeración espontánea. Cando a vida surxe por xeración espontánea, non? Eso é unha bugonia. Punto. Non é unha flor. Sí, porque sona outra cousa, sí, sona flor, sí. Pero non. No, pero non. Bueno, pois dito isto, a película son 2 horas, no seu tramo central quizá pode facerse un pouco larga. É o único defecto que ten, bueno, visualmente arrolladora, como soe ser o cine de Lantimos, non? Impresionante. No aspecto visual na posta en escena é increíble. En Bastón, bueno, non sería descabellado, non creo que lle den un terceiro Óscar, pero igual outra nominación lle pode caer. Che digo eu que sí, xa verás. Ainda que só sea por raparse o pelo. Por eso, eu che digo que lle van a dar a nominación seguro. Sí, pero bueno, e se lle dan o Óscar tampouco me vai parecer mal, Bueno, habería primeiro que cales son as alternativas, non? Pero bueno, a ver. Sí. Bueno, pois a película en sí, quitando ese pequeno baixón que ten hacia a parte central, na que parece que non avanza hacia ningures, nos mete unha mini trama sobre un policía que fora canguro do personaxe de Jesse Plemons. Sí, así como soa, todo moi Lantimos, moi guitarro. Exactamente, iba a decir, todo moito director, sí, señor. Bueno, pois hai eso, bueno, non desluce nin a fea, pero sí aburre un pouco e faiche quizá perder o interés. Pero bueno, sabe remontar o bo e facer que recupere o interés. Non é unha película sinxela, é unha película... O que este familiarizado con o cine de Lantimos, pois, bueno, xa pode imaginar por onde van os tiros. É unha película con escenas moi desagradables que rozan o torture porn, non? O digo así en inglés para que soy mellor. Para que non soe tan mal, non? Exacto. En determinados momentos, bueno... A parte final haberá quen lle pareza ben e a quen non, como todo. Eu vou decir que me parece unha conclusión atalóxica, non? Atalóxica. A película é un remake dunha película surcoreana que non vin, que se chama Save the Green Planet. Vou a ver si consigo vela por aí.
pero bueno, aínda que o argumento, o desenrolo final poida ser o mismo, dudo que teña máis puntos en común con esta versión de Lantimos, non? Bueno, a ver, unha película esta Bugonia que non chega a excelsicidade, o dixen ben, non? Excelsicidade. Creo que sí, creo que sí. Non sei se existe a palabra. É igual, me acabo... eu te entendo igual. Exactamente. Bueno, de pobres criaturas, sí podo situala un pelín ou a mesma altura que Kinds of Kindness, que tamén me gustara. Así que, bueno, pois outra muesca máis no cinturón de Lantimos, que este sí está sendo un bo director, non como ese señor Anderson que comentábamos antes. Bueno, pois en líneas xerais, aínda con ese pequeno defecto que de 20 minutos polo medio que si yo recorta tampouco pasa nada, o resto pois nos encontramos ante unha película que incluso produce fascinación en moitos momentos, Pero xa digo, si eres fan de Lantimos, a vas disfrutar. Se non che gustou Pobres Criaturas, nin che gusta ese universo tan particular, a medio camiño entre o surrealismo, a bizarrada e o sono que crea Lantimos, todo con moito colorido, entón olvídate dela e dalle a outra. Outra excelente proposta de estará igual entre as 5 mellores películas do ano, pero tampouco moi lonxe, tampouco moi lonxe porque vendo o panorama actual. Sí, o único, a mí me tira para atrás porque non me gusta nin a temática nin o que elixe, pero sí que recoñezo que pues, é un director diferente, as historias son diferentes e o cine que fai é un cine de moi superior calidade da media, evidentemente. Pues sí. Eso está pues totalmente por riba. Bueno, pues nos consumimos o programa, non te queda nada, ou sí? Bueno, sempre pode haber cousas, pero as deixamos para a semana que ven. Pois sí, porque, bueno, así reflexionamos un poquinho e a xente que nos escoite que vaya mirando un pouco eses premios, esas nominacións para os Globos de Ouro e que vaya, si pode, vendo as películas para que cando chegue o 11 de xaneiro teñan feita a súa quiniela, pero feita ben feitos os deberes. Exacto. Bueno, pois nada, falamos de cine a semana que ven. De novo. Si Dios quiere, Yorgos Lantimos o permite. E o Paul Thomas Anderson o permite tamén. Sí, bueno, pero ese si non o permite lle damos un bofetón. Bueno. Virtual. Bofetón ás súas películas. Sí, que sí, non vaya a ser que nos escoiten, nos poñan aprietos. Fernando, un saúdo. Sí, no, bueno, ás súas películas xa lle damos bofetóns, que semana sí, semana tamén. Todas as semanas. Un saúdo, Fernando. Unha aperta.